somos os nenos e nenas de sexto de primaria, aquí no Rufosoños do CEIT de Celedro. Este é o primeiro programa que facemos, pero falará destas cousas tan interesantes. Acerca do noso colegio, que son moi divertidas. A balea franca en peligro de extinción. O volcán problemático da Palma. De películas de cine que nos entreteñen. De publicidade do noso colegio. De deportes que practicamos. E por último do astronomía. Esperemos que vos guste. Ola, somos Ana e Taís e hoxe imos falar das diferentes celebracións festexadas no noso colegio. O 24 de outubro celébrase o Día das Bibliotecas Escolares e este ano, para festexalo, avasalláronos con unha chapa e un libro. O día 31 de outubro é San Marín, pero festexámolo uns días antes. Solemos ir disfrazados e temos un recreo máis longo. A mediados de novembro celebramos o Magosto. Neste día asamos e comemos castaña. O 20 ou 21 de decembro festexamos o Nadal nun festival no que cantamos e interpretamos obras de teatro. O 30 de xaneiro é o Día da Paz e antes soltábamos bombas, pero agora co Covid non se pode. En febreiro festexamos o Entroido. O 23 de abril é o Día do Libro e ás veces recitamos poemas. Estas son algunhas das festas que celebramos no noso colexio. Ata outra! A balea fraca é un animal mamífero que vive no océano. Poden chegar a pesar 1 tonelada ou 2. Esta balea diferenzase do macho e da hembra polo seu tamaño. É unha balea omnívora que come plancton. Agora imos explicar o significado da balea fraca. O significado da balea fraca é que está en inglés, significa balea fácil de cazar. Por que é fácil de cazar? Porque nada moi despacio e por culpa diso non pode esquivar as persoas que lle intentan cazar. A miña opinión é que non poden cazar moitas animais, porque senón xa non quedan especies desa balea. E a miña opinión é que cando a matan e a cortan, a súa carne é desperdiciada a mitad do seu corpo. Grazas por escoitarnos e ata a próxima. Ola, somos Paula e Brais. Vamos a falar sobre o volcán que erupcionou nas Illas Canarias. Fai casi 2 meses erupcionou. Está situado no nordeste das illas. O nome da illa é A Palma. Desde o inicio da erupción do volcán Cumbre Vieja, abrironse aproximadamente 10 coladas. As coladas son afluentes dos ríos de lava. A erupción nesa illa significou o desaloxamento de persoas cara a outro lugar, destrucción masiva e a contaminación masiva mediante vapores e cinza. E ata aquí a charla sobre o volcán Rufosoños. A ti que che pareceu, Brais? A charla é moi entretida, pero os sucesos moi perigosos para a Terra. E a ti? Pois que esas illas sempre teñen que estar en alerta por a erupción dos volcáns. Debe ser difícil pasar por iso, e aínda que sexa malo, é moi entretido aprender as cousas creadas polos volcáns. Ola, chamámonos Joana e Nicolás. Hoxe imos falar do cine. En concreto da película Halloween, que conta cun total de 12 películas e ten pendente unha que estrenarse en outubro de 2022.
Outra película sería Non hai máis que un, que conta con 2 películas e trata dunha familia española con diferentes puntos de vista e diferentes formas de ser. A nosa opinión é que aos dous encantan as películas. Gracias por escutarnos, un saúdo e ata logo. Ola, somos David e Nerea. Hoxe imos falar do Colexio CEIP de Celeiro. Celeiro, o mellor colexio do mundo enteiro. Se queres disfrutar en Celeiro, terás que matricular. En Celeiro vaste divertir moito. Temos un Gagapín no que te vas divertir. Uns profesores moi bons. Aprenderás moito. Este cole é moi grande e escóndese 1000 aventuras detrás dele. Esperemos que vos gustase este cole. Seredes benvidos, agardámosnos hasta outra. Bo día, somos Lola e Celia. Hoxe vamos falar dos deportes, entre uns deles piragüismo e baloncesto. O piragüismo é un deporte que se fai no mar. Existen diferentes tipos de piragua, K1, K2, K4 e K6, que son os que poden entrar na piragua. Para remar, utilizas o remo. As piraguas poden ser inestables, dependendo do tipo e o ancho que teñan. A nosa opinión é que nos parece moi divertido. O baloncesto é un deporte que o que destaca é o balón. Hai que botar coa man e encestar na canasta. Hai distintas tallas de balóns. A talla 5 é para os nenos e nenas principiantes. É unha actividade divertida e para manexar o balón. Ata outro día. Hoxe imos falar dos astros. Nós somos a María e Clara e escollimos este tema porque nos parece moi interesante e bonito. A astronomía é o estudio dos astros, como os planetas, estrelas, galaxias. A astronomía é un tema difícil de estudar, xa que o universo é enorme e hai moitas cousas sen descubrir. O universo formouse fai 13.700 millóns de anos aproximadamente, por unha explosión chamada Big Bang. Hoxe en día hai moita xente que pensa que hai vida noutros planetas. Actualmente estás estudando Marte para saber se ali hai vida. Nós opinamos que sí que hai vida noutros planetas, porque é imposible que estemos solo nun universo tan grande. Un saúdo e esperemos que vos gustase. Pois isto foi todo. Faremos máis programas ao longo do curso e esperamos que vos gustare. A nosa opinión desta radio é que aprendemos de forma divertida. Ata a próxima!